Bueno, vamos entón a comezar coa mesa redonda, que é a segunda parte da xornada de hoxe. E eu quería comezar casi, antes de introducir os compañeros da mesa, por facer unha pequena reflexión alrededor de algo que comentaba Antonio na súa intervención, na última parte, ese último factor que influe na invisibilización deste tipo de xacementos e que tamén enlaza con algo que comentou antes Pili na súa intervención. Confianza. Ben, e é que precisamente ela falaba da necesidade de excavar, de intervir de forma moito máis ampla neste tipo de xacementos para coñecer realmente que temos diante, pero Antonio introducía algo importante e é a necesidade de sair deses xacementos un pouco para coñecer os contextos e o entorno, co cal isto complexiza aínda máis a pregunta inicial, non, de como visibilizamos estes xacementos invisibles. Eu creo que un momento moi importante, o comentaba ao principio, no que respecta á interpretación da prehistoria recente en Galicia, porque precisamente este coñecemento unido a outro tipo de xacementos que se están excavando na última década, fundamentalmente, como son os círculos líticos, bueno, pues nos vai a permitir repensar esta prehistoria, non? Ben, e para un pouco completar a proposta do encontro de hoxe, temos con nós a tres persoas que precisamente lles pedimos que nos acompañaran aquí para incidir fundamentalmente, inicialmente, en tres aspectos, non? Que axudarán, eu creo, a intentar enfocar un pouco a última diapositiva de Pilar Prieto sobre buscar solucións para non solamente localizar estes xacementos, sino conservarlos, interpretarlos, etc. Como sabedes, a mesa se chama localizar, conservar, proteger, legar, aí es nada que facemos con este tipo de xacementos. Entón, temos por unha parte a César Parcero, que é científico titular, xa me perdo entre a Universidade do CSIC, do Instituto de Ciencias de Patrimonio do CSIC. El traballa no ámbito máis ben da protohistoria e, de feito, convidámolo hoxe porque un dos seus ámbitos de investigación ten que ver precisamente con as tecnoloxías xeoespaciais para localizar xacementos e actualmente ten un proxecto que va máis aló dos castros, é dicir, un pouco tamén o que comentaba Pili, investiga sobre que pasa máis aló das murallas dos castros. Entón, nos interesaba con el discutir ou falar un pouco sobre a cuestión que ten que ver en relación á predicción deste tipo de estructuras e como podemos evitar afectalas ou destruílas precisamente nun proceso como pode ser a elaboración dunha gran obra pública ou dunha intervención de outro tipo. Tamén está con nos Roberto Pena Puentes, que, como sabedes, é o xefe de servicio de Arqueoloxía, da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Ele é arqueólogo, inicialmente centrado en o mundo romano, na súa investigación e intervencións, pero está aquí fundamentalmente polo seu papel xa dende o ano 1990 no ámbito da administración pública, en todo o que ten que ver coa xestión do patrimonio, que é unha parte importante na mesa de hoxe, é dicir, como conservamos, protexemos e legamos este tipo de patrimonio que é, ante todo, moi frágil. E despois tamén temos con nos a María Martín Seijo, que tamén é científica titular desde o ano pasado do Instituto de Ciencias de Patrimonio do CSIC. Ela é arqueóloga, pero tamén traballa no ámbito da antracoloxía, e todo ten que ver co estudo dos restos orgánicos. E precisamente convidámola porque hai unha parte moi importante da que tamén falou tanto Pilar, como acabamos de ver na intervención de Antonio, ten que ver con o estudo desa materialidade que vai asociada a moitos destos xacementos da prehistoria que precisamente contribúe a esa invisibilización, é dicir, como podemos traballar
con algo que é tan frágil porque precisamente o noso, eses procesos edáficos que acabamos de ver e non solamente eles contribúen á desaparición da materialidade deste tipo de xacementos. Entón, bueno, en función disto, cal é a solución? Si queres empezar, dices... Bueno, grazas por convidarme, Rebeca, e ao Consello por convidarme a participar aquí. Como dixo Rebeca, supoño que o meu sentido de estar nesta mesa é polo, digamos, polo meu campo de especialización máis que ten que ver co, nos últimos anos con temas de teledetección aplicadas á arqueoloxía, o intento de aplicar deste tipo de métodos para a detección de sitios arqueolóxicos ou ben para caracterizar mellor sitios xa coñecidos ou ben para intentar detectar, utilizando pues, medios, digamos, máis alternativos, sitios arqueolóxicos son difíciles de identificar por outros procedimentos, non? Nas presentacións de Pilar e de Antonio, creo que quedou moi claro que unha parte importante para poder ver algo é saber mirar ese algo. E creo que ese proceso de traballo que, basicamente, a arqueoloxía galega foi facendo nos últimos, bueno, non nos últimos, pero nas décadas últimas do século XX, quizá na primeira década do século XXI, cando empezamos un pouco a aprender a ver este tipo de sitios que antes, bueno, coñecíamos por fotos de outros lugares, pero de aquí non tiñamos moita información acerca deles, non? Creo que esa parte está, témola un pouco mellor feita, o seguinte desafío sería un pouco intentar aplicar esa mirada para atopar ese tipo de evidencias arqueolóxicas. Pero claro, o problema que temos aquí é algo que tamén comentaron tanto Pilar como Antonio, é que a evidencia é intrínsecamente difícil de ver tamén, non? Ese é o problema de saber que estamos buscando, que, como digo, si é unha parte do problema, pero creo que unha parte xa un pouco máis superada, senón tamén as dificultades intrínsecas que ten esa evidencia. Igual que en outros campos, Pilar referiuse bastante na súa presentación disto, noutras partes do mundo teñense desenvolvido dende hai moitísimo tempo, pois, achegamentos alternativos para a identificación deste tipo de sitios utilizando, pois, inicialmente fotografías aéreas, imaxes de satélite e outro tipo de recursos semellantes que, en algúns lugares do mundo, dan resultados excelentes e en Galicia, en principio, nunca foron usados de feito extensivo, basicamente, bueno, en primeiro lugar, porque non había ese tipo de recursos, non había prácticamente fotografías aéreas ni nada parecido, quitando o famoso voo americano. Pero, en segundo lugar, tamén porque a paisaxe galega é unha paisaxe que impón moitos limitacións para este tipo de aplicación. Unha paisaxe, como sabemos, moi fragmentada, na que a discontinuidade das formas de cobertura do terreo é moi grande, cada poucos metros cambia o tipo de cobertura do terreo, entón é moi difícil ver espazos extensos e, polo tanto, poder realmente identificar cousas, xa que temos fiestras moi pequeniñas. E tamén é unha paisaxe cunha enorme cantidade de terreo forestado ou de mato, que son realmente tipos de coberturas moi, moi difíciles ou moi hostiles para aplicar este tipo de achegamentos. De todos os xeitos, nos últimos anos, como ben sabedes, cada vez temos disponibles máis datos geoespaciais, máis series de fotos aéreas e de imaxes de satélite, con máis resolución. Dende hai unha década aproximadamente temos o LIDAR, que foi unha achega especialmente beneficiosa ou rendible nunha paisaxe como esta, porque, bueno, pola posibilidade que ten, como sabedes, de eliminar un pouco a vexetación. E creo que iso o que nos está fornecendo é, digamos, de unhas gafas distintas que nos permiten ao mellor empezar a ver cousas que antes nos resultaba máis difícil ver. Como mencionaba Rebeca, eu agora teño un proxecto co meu compañeiro David González no que estamos intentando aplicar un pouco este tipo de aproximación para encher un deses baleiros ao que Pilar se refería, que o que pasa na idea do ferro por fora das murallas dos castros. O balance está sendo un pouco dicotómico. Por unha banda, é certo que estamos atopando un montón de trazas posibles de cousas que poderían ser elementos arqueolóxicos, pero precisamente por ese pequeno tamaño da observación que podemos hacer, polo feito de atopar trazas moi fragmentarias e demais, é moi difícil darlles un sentido e saber se poden ser efectivamente cousas arqueolóxicas ou non, cousas moi antiguas ou cousas máis recentes, porque tamén a paisaxe galega ten outra característica moi fastidiada para isto, que é unha paisaxe con un espesor de uso moi longo ao longo do tempo. Como ben sabemos, pois a densidade de ocupación da paisaxe en Galicia é históricamente moi grande, entón hai rastros de actividade de moitas épocas distintas prácticamente en calquera parte de Galicia. Entón, resulta tamén moi difícil discernir unhas cousas de outras. De todos os xeitos, creo que por aí sí que se abre ao mellor unha perspectiva nova de poder pois iso, contar con novas ferramentas que nos permitan achegarnos a este tipo de problemática de forma
complementaria ao que se ven facendo até agora. En ese sentido, creo que unha posible proposta para a discusión e para o debate sería intentar afrontar agora este problema de forma máis proactiva e non tan reactiva como veñemos facendo até agora. Prácticamente, a enorme maioría de sitios deste estilo que coñecemos son froito de achados casuais ou de traballos feitos no contexto de obras públicas, ou seja, sitios aos que se vai a mirar porque alguén atopou, de alguna maneira, de forma casual, que aí podería haber un sitio arqueolóxico. Non ten habido, salvo excepcións, traballos máis proactivos de intentar buscar este tipo de trazas de forma, como digo, proactiva, non en lugar de sitio reactivo. E creo que, contando con todas as ferramentas que temos hoxendía, isto é algo que poderíamos plantexarnos para o futuro próximo, non? Intentar ter unha estrategia un poquinho máis proactiva de buscar este tipo de evidencias en lugar de estar atendendo un pouco ao que vai aparecendo de forma máis ou menos fortuita, non? Así, para abrir un pouco o lume, deixo por aí. Grazas. Se vos parece falar esos tres e despois sí, cruzamos información. Bueno, atando moito tempo, atopámonos con dos tipos. Bueno, primero agradecer a invitación, despois disculpar a Iñaki, que non pude ver por razóns que xa sabéis todos, da súa nai, que se encontra mal e tal. Vou a tratar de dar un pouco unha imaxe de administración, de como vemos todo, de como están un pouco as cousas, non? En principio, como todos sabedes, nos topamos con dos tipos de invisibilidade. Por un lado están os acementos que non destacan sobre a paisaxe, que son dos que vamos a estar a falar aquí neste momento, e por outro lado, que comunicamente se poden atopar porque poden aparecer materiais achados casuais asociados ao lugar, ou porque como froito de unha obra pública ou unha obra privada. E, por outro lado, temos que están ocultos pola vegetación, inda que neste íntere, eso xa está empezando a paliarse coa capalida, que nos permite atopar, inda que a vegetación, moitos acementos. Inda que non é un dogma de fe, por decir, por un lado, a capalida, porque, a pesar da capalida de todo, unha vez que se desboza, siguen aparecendo os acementos novos. Tamén temos a xeofísica, que esa se pode utilizar cando xa está coñecido un xacemento un pouco para intentar delimitarlo, ¿no? O xeorrado, o radiómetro, a tomografía, a excelencia eléctrica, etc., ¿no? Que aporta visibilidade sobre o que está oculto na Terra. Todas estas ferramentas permitiron un cambio sustancial da metodoloxía empregada no coñecemento. Como decía Pilar, nos anos 80 pues, atoparon xacementos arqueolóxicos invisibles na paisaxe na zona do Ocelo, pero realmente o boom do achado deste tipo de sacementos veu dado nos anos 90 cos gasodutos, cos autovías, co ferrocarril, hasta a actualidade. En esta cousa preventiva vou explicar un pouco como se fai, un pouco para que teñades un pouco unha idea da metodoloxía que se utiliza para topar este tipo de sacementos, non? Primeiro, faise, cando se vai facer unha autovía, unha obra pública, faise unha prospección inicial das alternativas que se barallan, porque normalmente cando se vai a facer un trazado unha autovía, pois hai varias alternativas, non? Que é a fase de estudio informativo para valorar as bases aceitadas. Con esa prospección inicial, que normalmente é en base ao planeamento e en base a recorrer e facer unha prospección, recorrer o terreno, facer unha prospección extensiva, se pasa a unha segunda fase máis restringida, porque xa se han desbotado varias propostas, se va a unha máis alternativa, que na fase de reacción de proxecto e trazado de construcción, donde se fai unha nova prospección intensiva tanto da traza do terreo e da zona de ocupación como 200 metros medidos fora do límite exterior da zona de ocupación. En base aos resultados que dá todo isto, se fan os axustes necesarios e se detectan os tipos de afección e se adotan as medidas correctoras para tratar de minimizar o impacto dentro do patrimonio cultural. E despois desa fase, ven unha fase de desbroce, que é un decapado terreo, para o que ensinaba antes Pilar, que se veían como as improntas das cabanas marcadas no terreo, no solo do terreo, entón, que aí é onde realmente se empezan a topar todo este tipo de xacementos que estaban invisibles ao terreo e que non había maneira de poder tener un vestigio. Nestas fases,
a modificación do trazado dunha autovía ou unha línea de ferrocarril é prácticamente inviable. Porque, por exemplo, ahora mellor aquí falando, pode parecer que é unha cosa moi sinxela, pero ti estás nunha reunión cos responsables enxeñeiros que fan o trazado da carretera e de repente ves o berceo de autoestrada ou de a vía do ferrocarril e ves que calquer cambio é casi imposible, porque, claro, en Galicia temos montóns de núcleos de población e un pequeno cambio implica que te vas a cargar varios núcleos de población, co cual, me refiro, o resultado final é que se fai unha conservación, en moitos casos, destes asentamentos que apareceron, conservación por documentación. Que normalmente, ao principio, eran unhas intervencións moi rápidas, con pouca información para traballar, como, por exemplo, pasou, por exemplo, cando se excavou, por exemplo, a Roda de Barreiros, que non se sabía o que era, se pensaba que era un castro, se excavou como un castro, e o resultado pues, non foi, quizás, o mellor, non? De unha palabra. E co coñecemento que temos cada día, a metodoloxía pues, vai mellorando, non? Excavar, documentar, rexistrar, que esta información quede a disposición tanto de investigadores como de público en xeral, pois, como todos sabemos, a arqueoloxía, no fondo, é unha ciencia destructiva, non? Pero na que se necesita documentar, recabar información e coñecemento que é o que nos vai quedar de todo isto. Estes asentamentos afectados por obras públicas son excavados integralmente e se recupera e estudia toda a información que poden aportar, tratándose de deixar sempre que se poda áreas de reserva. As obras públicas, polo sistema de coñecemento do territorio, evitar que se destruan os asentamentos, como quen di, felices da ignorancia, non? No futuro. Por que? Porque estes asentamentos, que a mellor unha obra pública atopa de época que son invisibles no territorio, pois o día de mañá non hai esta obra pública, non se pode documentar ese asentamento arqueolóxico e, ao mellor, nas labores agrícolas ou de plantación de árboles ou demais, non se coñece o que pode haber ali e van a ser destruídos por unha maquinaria agrícola ou que seña, sobre todo tendo en conta que cada día son máis grandes, máis potentes e máis destructivas do patrimonio. Vamos a ver o que quería dicir ao principio. Todo o territorio de Galicia está humanizado e é susceptible de ser excavado, non? Porque por elo temos que o patrimonio, porque hemos modificado o territorio onde estamos ubicados, podemos considerar que a paisaxe, neste momento, casi é unha paisaxe cultural. Pois estamos nunha excavación intensiva. Por exemplo, en Galicia temos en este momento coñecidos, bueno, xa máis, pero o último dato que tíamos así apuntado aquí eran 20.004 xacementos arqueolóxicos, dos que data 6.800 son xacementos, 940 hallazgos de material arqueolóxico hallado, 821 son topónimos que poden ser indicio dun xacemento arqueolóxico e 1.434 son referencias non confirmadas de posibles novos xacementos. Do que poden ser considerados xacementos arqueolóxicos, temos que os túmulos corresponden con 48% dos xacementos que están inventariados neste momento. O arte rupestre, os petroglifos son o 16%. Os detalles do ferro son tamén o 16%. Os xacementos romanos son o 7%. Os medievais, o 5%. E de cronoloxía indeterminada, o 4%. Podía ser contados os paleolíticos, os números de asentamentos paleolíticos, etc., pero, bueno, penso que o importante é o que podades preguntar a continuación. Pero os vou dar un dato significativo de isto. Nas obras de autoestrada Lugo-Santiago, que é a última que se fixo, por poñer un exemplo, apareceron 37 novos asentamentos que eran desconhecidos en todas as fases de prospección. Apareceron todos na fase de desbroce, por decir de alguna maneira, cando se quita a capa de terra vexetal. Estes asentamentos non só son asentamentos, a mellor, paleolíticos, da idade do bronce, etc. Son desde asentamentos asociados a castros que estaban cerca, pero non demasiado cerca, a túmulos, etc.
e apareceron tanto en Palas de Rei, bueno, os que podemos considerar máis antigos e invisibles, foron 16 dos 37. Destos 16 apareceron todo tipo de xacementos, desde xacementos extensivos, como xacementos que apareceron en Palas de Rei e por aí, que seguramente foron utilizados nun periplo de explotación do territorio itinerante, que é o gran problema que ten este tipo de xacementos invisibles, como é a delimitación. A delimitación é moi complexa, non hai datos e, encima, estamos ante xacementos extensivos. Temos en conta, por exemplo, as terrazas do Miño, de época paleolítica, pues, están desde a desembocadora do Miño hasta Ourense. Co cual, que me refiro, este é o grado de complexidade da limitación de estos xacementos. De iso paso a María, porque penso que o importante é esas preguntas que fagades e poder intentar resolver as vosas dúdas. Moitas grazas. Vale, pois... agora vou eu. Moitas gracias a Rebeca e ao Consello da Cultura pola invitación a falar destes xacementos invisibles que para min son do máis interesante que se pode estudiar a nivel arqueolóxico na zona noroeste, desde o meu punto de vista, porque son xacementos moi complexos e que realmente eu me vou a centrar un pouco desde a miña perspectiva, que é como desde a arqueobotánica nos enfrentamos a estes xacementos e como a arqueobotánica a veces dá pistas para localizar, conservar, proteger e legar estos sitios. ¿No? Estamos falando de, bueno, xa o vichedes na intervención de Pilar, hai unha heteroxeneidade tremenda dos tipos de estruturas que podemos atopar, unha tamén heteroxeneidade nos lugares nos que aparecen este tipo de estruturas, non hai un patrón que se repite continuamente, sino que é moi diverso. E hai unha cuestión que ten que ver tamén co carácter que tiñan estas comunidades, estes pequenos grupos da prehistoria recente, normalmente de pequeno tamaño, con bastante mobilidade, que pues, como acaba de decir Roberto, iban movéndose polo seu entorno, e este movimento pues, generaba impactos precisamente en ese entorno, porque, como xa se fixo referencia antes, aínda que nos estamos centrando en lugares de habitación, que efectivamente moito da vida no pasado tiña que ver co poboado, outra parte moi importante tiña que ver co que estaba fora do poboado e que provoca tamén a aparición de determinadas estruturas e de impactos no entorno. É dicir, unha comunidade destas tiña que recoller diariamente leña, tiña que abrir o bosque para ter campos de cultivo, para eso podía incendiar, podía, por exemplo, arrancar tocóns tamén, que isto non o comentamos, pero algunhas das estruturas que se están identificando asociadas a estes xacementos da prehistoria recente parece que teñen que ver coa apertura de campos de cultivo e o arrincado de tocóns, precisamente para abrir claros no bosque. E, se temos todo isto en conta, vemos que, e non é por barrer para a casa, pero restos arqueobotánicos e botánicos en xeral teñen moita importancia para poder reconstruir, ¿no? Tanto como eran estes asentamentos, con que materiais se construían e cal era o impacto que tiña no entorno. E entón, se queremos responder a esas preguntas, hai unha cuestión que eu creo que non está ben aplicada de todo. Aínda que temos desenvolvido protocolos nos que establecemos como se teñen que recoller mostras en este tipo de xacementos, que non é por volver a isto, pero toda excavación implica destrucción, todas as mostras que non se recollen durante a excavación se perden para sempre, e estamos falando dos xacementos que están construídos con materiais vegetais prácticamente o 95% deles. Entonces, si perdemos esas mostras, vamos a perder no futuro a capacidade de poder recuperar esa evidencia, aínda que queiramos. Que problemas pode ter a recollida de mostras? Pois que recoller moito sedimento implica almacenar moito volume de sedimento, que a veces non hai os medios ou a financiación para procesar
esas mostras, que esos sacos de sedimento a veces tampoco hay donde depositarlos para el futuro, porque quizás deberíamos de plantearnos también la posibilidad de crear como un archivo de sedimentos que almacenar para futuros análisis, incluso sedimentos sin procesar, porque igual con los tipos de procesado que tenemos ahora también estamos eliminando evidencia y, bueno, aplicar de forma sistemática, y esto, Roberto, creo que también desde Administración sí que se puede intentar exigir, ¿no?, que exista un plan de recogida, ¿no?, de muestras, sobre todo en estos sitios que son tan... que é unha evidencia tan frágil, e Antonio decía que os carbóns a veces se ven e a veces non, porque a veces son pequenos e as sementes sí que xa a maior parte das veces pois non se ven. E como non se ven, pois se decide non recoller se non hai unha sistemática, non, de recollida de mostras en campo. E, bueno, xa para rematar, é certo que en outros lugares do norte de Europa hai moitas evidencias, pero eu creo que tamén en Portugal hai un moi bo rexistro destes xacementos da prehistoria recente. Teñen estas obras do Alqueva, do Sabor, que teñen excavado extensións enormes, en os que xa empezan a haber patróns de localización, de utilización de estructuras, de comportamento co material e demais por parte destas comunidades, e que tamén son un exemplo. E despois, por romper unha lanza no noso favor, tamén en Asturias, en Castela León, este tipo de sitios, en Castela León hai algún documentado, pero en Asturias eu non conozco prácticamente ningún, ou por non decir ningún. Ningún campo de fosas, ninguna... quero decir que vale que igual vamos con algo de desfase con respecto a outros sitios, pero sí que é certo que tamén aquí se ten avanzado máis que en outros lugares, sobre todo por protocolos seguidos en grandes infraestructuras. E, si queredes... Gracias. Eu antes de pasar a palabra... Bueno, hai xente tamén que está en streaming que, de feito, creo que saudaron... E se alguén quere facer algunha pregunta que tamén a traslade, que a trasladamos á mesa e os intervintes anteriores. Pero eu creo que sería interesante comentar dous aspectos que falachedes vos. Por unha parte, porque a pregunta é precisamente que facemos con estes xacementos de cara o seu coñecemento, a súa conservación e o legado. Non, evidentemente, non podemos legar este tipo de estruturas porque, como vos mesmos dixéchedes, no proceso de excavación as estamos destruindo, pero precisamente xerar coñecemento alrededor delas é o que creo que debemos legar a futuro, independentemente de que algún deles sí que se poda conservar. Pero hai dous aspectos importantes, que un era o que comentaba César en relación a prevención, é dicir, neste momento temos unhas ferramentas que non tiñamos hai anos para coñecer de entrada a extensión que poden ter estes xacementos unha vez que se documentan, e por outra parte intentar localizalos con anterioridade para evitar certas destruccións, non? Evidentemente hai trazados que van a terse que manter, se estamos falando de facer unha carretera ou outro tipo de intervencións, pero hai outros que igual é necesario modificar dependendo da entidade do xacemento que esteamos documentando. A imaxen que escollemos para o programa deste encontro é o castro, bueno, o entorno do castro de Chapa en Silleda, que se documentou precisamente no seguimento da autopista Santiago Alto de Santo Domingo, e un pouco é o exemplo do que comentaba antes Roberto na metodoloxía de intervención ou de aparición deste tipo de elementos, non? Había unha medida correctora na fase inicial, porque estábamos no entorno dun castro, fixose prospección nada, fixeronse gavias, non apareceu absolutamente nada, e só na fase de decapado da autovía recollemos, bueno, registramos dúas cabanas, dous fondos de cabana e 50 e tantas fosas
que, insisto, non se documentaran ese proceso. A pregunta é, podemos, de alguna maneira, coas ferramentas que temos hoxe, evitar isto ou, polo menos, saber de antemano que teríamos antes de eso? E despois, a outra parte que me parece importantísima, é a que te comentabas da necesidade de, asociadas a estas intervencións, intentar, por unha parte, facer un traballo de prevención e de limitación destes xacementos para coñecer a prehistoria recente, pero, por outra parte, un proxecto de almacenamento de toda a información que extraemos, paleoambiental, sedimentolóxica, etc., destes xacementos de cara ao futuro. De feito, hai 2 anos, aínda estábamos analizando parte dos rexistros que se recuperaron, por exemplo, na pousada na autopista Santa do Alto de Santo Domingo. Entón... Bueno, eu, como dixen, creo que sí, que podemos intentar achegarnos dunha forma complementaria, distinta, a este tipo de sitios, pero tamén creo que hai que ser bastante, digamos, non sei se decir realista ou cauteloso, a hora de xerar unhas expectativas que poden ser demasiado halagüeñas, non? Porque, como decía, é certo que as ferramentas que temos hoxe teñen pois, moita potencia, son moi relativamente sinxelas de aplicar, non son moi costosas, pero teñen tamén as súas limitacións, sobre todo, como digo, pola propia característica intrínseca dos sitios aos que nos estamos referindo e da paisaxe na que ese sitio se atopan hoxendía, non? Entón, eu creo que sí, que sería bastante convinte xeralizar un pouco este tipo de prácticas, que, de feito, me parece que é algo que se está xeralizando xa bastante, sobre todo porque implican unha inversión relativamente baixa a cambio dun potencial retorno pois, que pode chegar a ser elevado ou pode ser nulo, pero a cambio, como digo, dun investimento relativamente baixo. E creo que tamén é importante incluir neste conxunto desta batería de ferramentas algo que xa ten bastantes anos, pero que de novo en Galicia non foi moi utilizado ata aí pouco, que todo a prospección xeofísica, que é un recurso que creo que está todavía moi infrautilizado no caso de Galicia e que, bueno, tamén por varias experiencias recientes ou non tan recientes, funciona aceptablemente ben, sobre todo con este tipo de rexistros, que son basicamente estruturas en negativo, que soben dar un contraste moi bo, por exemplo, na prospección magnética, ou, bueno, non sei, o radar depende non tanto, quizáis, pero na prospección magnética soben funcionar bastante ben. Non? Entón, creo que sí, que son metodoloxías que se deberían incorporar moito máis sistemáticamente aos procesos de traballo habituais. Como digo, son consciente de que se está facendo cada vez máis, pero creo que todavía temos un pequeno camino por recorrer aí nese ámbito. Bueno, eu en relación con esta coa aplicación de tecnoloxías non invasivas para documentar estes sitios que cando se excava normalmente solo se detectan cando se chega ao sustrato e entonces por eso moitas veces non temos estruturas de combustión, solos de ocupación, porque non son evidentes hasta que chegamos a esa capa, ¿no?, de sustrato, no que sí que hai ese contraste, ¿no?, do sedimento. E aplicar esas tecnoloxías non invasivas permitirían documentar mellor en extensión estes sitios e despois empezar a recuperar esas evidencias que, cando facemos estos decapados mecánicos, claro que con estas extensións é inviable escavalos a man, o sea, no. As cousas son así. Pero coas tecnoloxías non invasivas sí que se podería delimitar máis e excavar a man realmente aquelas estructuras que sí que tiveran interese e descartar outras áreas enormes, porque son xacementos grandísimos moitas veces, porque eso, aínda que hai recurrencia no uso, non é sempre exactamente nos mesmos lugares, sino que as fosas se van facendo cerca unhas de outras, pero non exactamente no mesmo sitio, as cabanas igual... E entonces permitiría un rexistro moitísimo máis detallado de toda a parte da evidencia arqueolóxica. Sí. Mira, queres facer unha puntualización no que dixo Rebeca? Vamos a ver, os técnicos, cando hai unha obra pública e hai unha afectación, un xacemento deste tipo, os podo asegurar que loitan hasta o último momento por procurar conservar como seña. Solo se pode destruir cando non queda outro remedio, pero que buscan todas as alternativas, todas tal, que me refiro que aí se pelexa hasta por centímetros, que me refiro que se obliga dentro que se pode cambiar o trazado da propia autovía
é moi limitado os cambios que podes facer unha vez que chegas a esta fase. Unha vez que chegas a esta fase é moi complicado e trátase de asustar todo o posible, pois, facéndoles construir muros que son carísimos, viadutos ou que seña, pero que os técnicos loitan todo o que poden. É máis, é máis. Despois, con respecto aos acementos, por exemplo, atopar un acemento deste tipo sin ter ninguna evidencia de restos materiais ou casi aparece un acemento, atopar ex novo un acemento deste tipo en este momento é casi imposible, a non ser unha casualidade. O que sí, o que se falaba, dado a extensión que teñen este tipo de acementos, normalmente o que queda afectado por unha obra pública é unha parte moi pequena do acemento, co cual o saber que está o acemento aí, sí que se pode facer con outro tipo de metodoloxía, sin facer un decapado, se pode facer xa desde, como quen diz, desde a terra vegetal, empezar a retirar a poquinho a pouco e ir excavando con toda a metodoloxía que se poda facer. Pero me refiro que hai acementos de sobra porque son acementos inmensos, en xeral, este tipo de acementos. Eu casi vos pasaba a palabra, por si alguén quere plantear alguna cuestión. Rosa. Por favor, presentádevos para que os que están do outro lado. A pregunta é sobre a conservación preventiva destes xacementos, con dúas vertentes, non? Unha, a dos xacementos que xa están excavados, pero que se han destruído ou non, pero non están delimitados, non? Porque só se excava unha pequena parte. A mí chamame a atención o término de arqueoloxía preventiva, porque para mí preventivo é cuidar que non se destruía, pero, bueno, é un concepto diferente, pode ser, non? Entón, eu pensaba se non tiñamos a posibilidade con estas novas técnicas non invasivas de tratar de delimitar eses acementos que están parcialmente excavados, non polo feito de excavarlos por completo, senón por preservarlos porque os coñecemos, non? Parece ser que a cousa non é de momento tan sinxela, non? Que se pode facer, pero que o mellor por as características destos acementos que son case inmateriais, non? Porque conservan moi poucos restos visibles, pois penso que ao mellor todavía nos quedan uns anos sobre. E logo, outra parte, tamén parte a Gonzalo Pilar dela, no? De conservar mostrando a xente, no? Mostrando a ciudadanía estes acementos para que teñan certo arraigo co eles, porque parece ser que non, bueno, que non hai moito, no? Entón, eu sou consciente de que o terreno en Galicia non é o máis apropiado para conservar estes restos orgánicos. Pero, polo que vos decides, hai moitas pegadas, no? destes restos. E tamén coñecemos paralelos que nos poden axudar a entender esa materialidade que nos agora non vemos, pero que existe. No? Obviamente, non vimos facer un centro de interpretación en cada xacemento que atopamos, pero entre todos os xacementos que están localizados en Galicia desta tipoloxía, non hai ningún que podamos conservar para mostrar. Ni siquiera falo de facer grandes reconstruccións hipotéticas sobre os restos conservados, non?
pero penso que pode entenderse un saciamento se mostras unha parte significativa del e logo faz reconstruccións virtuais basadas pois, nos achados, na investigación dese propio saciamento en outros paralelos que podemos coñecer, non? De feito, Pilar en alguna ocasión falou de que, claro, se facemos este tipo de cousas, non? Unha en Galicia, non pido máis. Se facemos isto, eso significa que tamén vai haber investigación, moita investigación para pôr en marcha ese centro de interpretación ou como queramos chamar. Bueno, en definitiva, creo que fai falta moita investigación e recursos para a investigación. E non só cando se abren, bueno, pues eso, carreteras, as vías de tren, porque eso ten un momento, non va a poder estar todo o rato arriba, penso, esperemos que non. Claro. Debería que ellos sendo un poquinho máis ambiciosos e tratar de delimitar para preservar, non para salir, non con a intención de excavarlo todo ni terlo todo a obra, porque vos nos falades da dificultade de guardar as mostras para analizar cando se poida. ¿No? Entón, necesitamos, non sei, toda a cidade da cultura para alguna parte, para almacenar as mostras, pero iso habría que tenerlo en conta tamén, non só pensando no presente, senón no futuro, e logo tamén para que haxa un arraigo da xente hacia estas arqueoloxías tan complicadas, pero tamén, como dice María, tan apasionantes, ¿no? Porque, caramba, cando o texto do meu clarillo, que como restaurador estoy acostumbrada a traballar con muros de certa altura, con recubertos de pintura, con pavimentos fantásticamente feitos, claro. La materialidade está aí, moi visible. Este saciamento ten algo de... Bueno, non quero dicir máis, porque eso se utiliza moito así en términos un pouco que non me gustan, pero ten ese atractivo, ¿no? De... que podemos aprender de todo isto, non? E logo, bueno, non sei, pero creo que polo que vexo hai moitos, se han descubierto moitos saciamentos deste tipo, pero ningún deles é visitable, por decirlo de alguna maneira, ¿no? Entón, non sei se poderíamos facelo con algún dos que, bueno, os que coñecemos que se han excavado en áreas máis grandes, que se coñecen un pouco máis, e dos que se podría conservar e falar. A conservación deste tipo de saciamentos, ti o sabrás mellor que eu, complicadísima, non? O seguinte. Sí, o seguinte. A miña pregunta ou reflexión é moi simple, pero a ver, ten unha gran complexidade. Porque realmente, unha vez que se ha excavado e se ha documentado, o único que queda... por falar en bruto, o burato que quedou. Sí, bueno, cuando estás marco, échame como que, pero sí. Algo queda. Sí. A no ser que las no. Cosas que se poñen, ves os buratos, desaparecen os buratos, sí. Pues están os buratos, y podes explicar que allí había una madeira, Sempre que se pode, se trata de que se conserve. Por exemplo, en Palas había un longhouse que se conservou, que colocada moi así tal, pero que se tratou de conservar. Este tipo de estruturas, por decirlo de alguna maneira, son moi difíciles de conservar. Aquí o importante é a documentación, a información que se recupera dese saciamento. O que quizáis está un pouco verde, para mi modo de ver, é que casi todo o que está excavando se está excavando como froito de unha intervención de urxencia, por decirlo de alguna maneira. Hai zonas que quedaron sin excavar que están pendentes de que haxe algún proxecto
que de alguén da universidade que quera animarse a facelo e tratar de apoiálos para facer unha investigación xa en zonas que non ha sabido unha urxencia, que se poda excavar desde o principio, que se poda tratar de recuperar toda a información desde o principio. O que vexo, conservar eso, se se pode, se conserva, pero non ten moito sentido. Me refiro dentro dunha obra de urxencia, dunha obra pública, falo. Facer un centro de interpretación, vamos a ver, aquí se fixeron dos centros de interpretación, macrocentros, que non me parece o sentido, me parece o sentido, hubiese sido quizáis unos centros de interpretación máis normales, non tan grandes como PAR, como PAC. Facer un tema, pues, podía ser interesante para coñecer esa época que quizáis por toda a xente en xeral é a menos coñecida. Casi a menos estudiada. Hai xente voluntariosa, que temos aquí a Pilar, que está aí dando que te pego, pero bueno, nos queda moito por saber e moito por aprender. Pero eu non quero ser super ambiciosa en facer un centro como... Xa, non. Eso non ten sentido. Museos públicos, museos que teñen persoal, os centros de interpretación non teñen persoal. Entón, aí tengo problema. Carola, colle o micro. Eu, en relación... Ah, perdón. Ben formadas e ben formados e dixen
¿Quieres? Quiero. Bueno, vamos a ver, los centros de interpretación, está claro que abundan por todos lados, todos los alcaldes de Galicia quieren tener un xacemento arqueológico excavado en su concello, quieren tener un museo todos quieren que las pezas nos salgan de su museo, me refiero por desesos, dos concellos de Galicia, todos tenían un museo, todos tenían un xacemento excavado. Después no hay que mantener ese xacemento excavado y no hay que mantener los museos, y después pasa cosas como en Ortigueira, que ahí se hizo un museo, y está pechado, con todo o material pechado ali, a Calicanto, que me refiro que é un pouco complicado tanto o centro de interpretación facer máis, como museos, como todo. Penso que hai suficientes para poder ter información. Quizáis tedes razón, no sentido que falta un pouco de historia xeral de Galicia, falta un pouco que se investigue máis este tipo de cuestións. Por exemplo, nos hemos contactado con algunha xente da universidade no seu día por este tipo de xacementos invisibles, por exemplo, na zona de Opino, en Arca, por aí e tal. De momento non hemos atopado a naide, porque penso que unha excavación deste tipo non a debe facer unha empresa de arqueoloxía, senón debe ser algo de investigación da universidade. Non de arqueoloxía profesional, senón de universidade. Non é por tirar contra naide, que me refiro que estou moi contento, as empresas traballan moi ben, nunha inmensa maioría, outros mellor, outros peor, pero bueno, en xeral non temos que irse con eles, excepto polas memorias, que cada día, pues, sinceramente, son un pouco máis fluxiñas, que va a haber que cambiarlo. Para poder facer o que decía María, de que pues, teñan máis, que a mellor vamos ter que facer como unha especie de como teñen que ser as memorias e os mínimos que teñen que conter unha memoria en ese sentido, pero bueno, que me refiro que non todo é tan grave, e ser realmente é bom porque se nota que se sinten as cousas. Podo? Bueno, logo paso xe a tal. Bueno, eu creo que temos aquí varios melóns abertos un pouco grandes. Vamos ver se intentamos encauzar isto. A ver, un pouco por ir o a fronte deste encontro, non? A nos nos preocupaba esta cuestión, bueno, e falámoslo tamén non solamente con Pilar, sino con outros compañeros, porque a realidade, e eu creo que ti pues eches antes o ollo na cuestión, é que temos un coñecemento acumulado ao longo dunha serie de anos, o que non lle estamos sacando partido, polo menos desde o punto de vista de como interpretamos este tipo de sitios, e non solamente eso, sino como os intervimos metodolóxicamente, como os localizamos con anterioridade, como podemos conservar a súa memoria, non a materialidade, que evidentemente sabemos que non temos, non? O sea, eu creo que non é tanto unha cuestión de si excava unha empresa, que hai empresas que excavan moi ben, outras que o mellor non porque non hai medios, ou que é esa, ou se si o excava unha administración pública, unha universidade ou tal. O problema é que despois, que facemos despois con esa información? O problema é donde acumulamos ese arquivo que deberíamos estar facendo? O problema é como a partir desta información recontamos ou construímos un novo relato sobre a prehistoria recente de Galicia, que eu creo que esta é a cuestión. E iso precisa de financiamiento de investigación, que o ben pode vir da Administración Pública, o ben pode vir a través dun gran proxecto, que non pode ser un proxecto do Plan Nacional, porque ten 30.000 euros con sorte, sino que precisamos un financiamiento basal que permita, por unha parte, localizar e, por outra parte, interpretar todo o que temos, non? Entón, a cuestión da visibilización desta información eu creo que pasa tamén por algo que comentaba Pilar na súa intervención e que ten que ver con a necesidade de interpretar esa información e que todavía nos falta moito con respecto a
os estudos desde o punto de vista arqueobotánico, os estudos desde o punto de vista da delimitación destes espazos, de como interrelacionamos os lugares de hábitat con os lugares de necrópolis, de acopio de materias primas, etc. etc. Entonces, a cuestión é tremendamente complexa, non? E de feito a reflexión de hoxe ia por aí, non? Ver como facemos isto. Non sei se Pilar quere coller o carro de facer un gran proxecto de investigación, pero hai algo que ela apuntou e que tamén apuntou Antonio e que é moi importante. Primeiro, é necesaria a colaboración entre a administración, entre as empresas de arqueoloxía, que son as que normalmente teñen esos datos porque son as que interveñen no territorio, e fai falta tamén das estruturas de investigación que den unha estructura a como interpretar todo isto, ademais dos museos, etc. etc. Eso por unha parte, e logo a interdisciplinariedade da que tamén falaba Antonio. Entón, o problema é complexo. Mirade, pediu a palabra a Teresa, Pilar, e temos tamén unha cuestión por streaming. Entón, se vos parece, pasovos por este orde, vale? Bea, pasase a... Claro, no caso de Portugal son áreas moi extensas, porque son ou nos dous casos son en Coros. Entonces, sí. Toda a marxe de inundación que se escava completo, o sea, prácticamente completo, o sea, unhas prospeccións moi intensivas e despois excavacións en área moi extensas. E entonces aí parece que se empezan a ver cousas, pero bueno, cousas que son difíciles despois tamén de, pues, de musealizar ou de como indique, é moi este tipo de xacementos require unha mediación para conseguir entender que era o que había aí antes, porque moitas veces son fosas que o que están, a fosa é o resultado dun sitio de almacenaxe do que era un campo de cultivo, claro que, sí. E deso non queda nada. Ou é unha cabana na que se abriron claros campos de cultivo e se fixeron fosas para protección, peches. Eso é moi difícil nun museo, nun centro de interpretación, é moi complicado. Sí que eu creo
que este tipo de xacementos se benefician moito de arqueoloxía experimental. Porque, eso sí, que permite traballar coa madeira como un material vivo, ver como eran este tipo de estructuras, como eran as técnicas que se utilizaban, como se traballaba a madeira, como se facían os entretecidos dos peches, como era un campo de cultivo experimental da idade do bronce. Quero decir, eu esas aproximacións creo que axudarían bastante a dar, a divulgar, ¿no?, o que sabemos hasta agora. Porque transmitir isto pois aquí mismo, aquí dentro, non é o mesmo que ir a un lugar similar a donde estamos documentando estes sitios e ver ali o campo de cultivo e ver todo o proceso de recollida, de almacenaxe, de, bueno, eu creo que arqueoloxía experimental en isto sí que tería incluso para ver como se destruen. Quero decir, porque estamos falando de materiais perecedeiros e é tamén interesante ver como se van destruindo e formando estes xacementos de forma experimental. Eu creo que aí tamén habería unha liña de investigación interesante. Sí. E as materias primas que requerían dun manexo do bosque, pues, de podas, de podas de arbustos, de árbores e demais, para ter, pues, esas vigas, esas varas para os entretecidos e palla para as cubertas ou xunca para as cubricións ou demais. Entonces, eu creo que ademais lle dá como esa parte de, ¿no?, de aproximación sensorial que beneficia moito os materiais perecedeiros. En outras cousas perden, ¿no?, pero en estas aproximacións directas e experimentais gañan moito, porque acercan de forma moito máis vívida, ¿no?, todas estas as experiencias que puideron ser no pasado, ¿no? Pues como cheiraba unha cabana deste tipo, que tacto tiña un entretecido, bueno, as técnicas que se podían utilizar e demais, é moito máis visual e moito máis que explícalo. Sí, sí. Voulle pasar a palabra a Pilar e pido vos un pouco de, vale, ben, de brevidade, porque votan nos ás 8, non? E aínda temos unha pregunta no chat. Quen pediu a...? Vale, pois pues ti, vale. Non sei, a ver, é que isto é moi complexo. Eu penso que moitas das cousas que se están a comentar realmente están... Non, penso que o que estamos a saltar un pouco de novo, no, que tentei insistir en unha miña comunicación, a falta de precisamente dos pasos intermedios. Penso que é unha cuestión de oportunidade para tanto para as empresas como para as institucións públicas investigar, e se non hai oportunidade, perdes interés, quero decir. Se non hai posibilidad de facer cousas despois dunha intervención de campo, pois non te esmeras en recoller muestras, porque onde as vas a almacenar? Se nos propios museos hai problemas para almacenar pezas, penso que é impensable, bueno, é pensable, pero nada máis solicitar espacio para muestras. Igual que, cando, bueno, antes cando comentaba o de posta en valor, evidentemente non é para que se poña en valor a totalidade dos xacementos, pero intentei resaltar que si se pode facer. En outros sitios se está a facer, aquí tamén se pode facer. Que é unha solución interesante, un exemplo con dous, pode ser. Facer moitos non ten sentido tampouco. Pero no fondo, eu penso que o que está detrás de todo isto é a racionalidade que habería que empregar na distribución dos cartos e do traballo. Penso que é difícil porque é Europa que marca en que se investiga e para que. Entón, en Galicia, que estamos nunha región finisterrana, sen, prácticamente sen esqueletos humanos, con perdón, non temos esqueletos, creo que mola agora. A xenética, non os esqueletos, sino a xenética. As humanidades digitales, que estamos mortos completamente. Entón, dende
con as nosas leiras, cada un dende a leira que lle toca, penso que deberíamos pensar en fórmulas para tratar de sair adiante e sobrevivir nun entorno que nos deixa heredado completamente. Non? Dende as administracións públicas, eu penso que se deberían deseñar fórmulas para poder financiar algo que non se xa nin xenética nin humanidades digitais. Porque, como podemos chegar a xenética e as humanidades digitais se non hai investigación, se non se elaboran correctamente os informes para os cais non hai cartos e non se pode interpretar eso en consecuencia. Entón, eu penso que ao final hai un certo pesimismo por parte de todo o mundo, porque cada un en donde estamos ubicados vemos que non podemos facer gran cousa, non? Pero eu penso que ten que poder facerse, porque en outros países o poden facer, non? Entón, non sei, así un pouco, non sei moi ben como, cale un pouco a solución. É previsión. Eu queria comentar, e antes de abrir este micrófono, pero son breve. Non hai esqueletos humanos ou é que os esqueletos humanos non nos vemos? Es decir, non hai grandes áreas de cremacións ou non nos estamos vendo nas excavación, porque aquí non nos hai, porque as cremación teñen maior resistencia aos cambios producidos polo suelo que as inhumación. Eso para mí sería un dos grandes invisibles. Bueno, por puntualizar eso, cando intervimos un xacemento que ten un fondo de cabaña, unha cabaña tal, non sei cantas fosas, non sabemos realmente o que hai dentro desas fosas, de moitas desas fosas, porque non analizamos o contido. Entón... Sí, hola, somos capaces, un xeólogo. E quería preguntaros si non nos parece que o concepto así tradicional que se usa de xacemento arqueolóxico se está quedando un pouco limitado. Me interese a minería, a minería galego-romana, é xusto que está limitado das minas e precisamente o destruído, é unha destrucción, unha barbaridade. Entón, moitas veces a información que interesa, desde logo, está fora desa destrucción, moitas veces a quilómetros. Por todo o que estades dicindo hoxe aquí, cada vez o que a información arqueolóxica ambiental de todo tipo está fora das construccións. Entón, non sei se había que dar unha voltiña a isto do que é un xacemento arqueolóxico do que non é. Non sei que vos parece. Eu creo que hai pouco tivemos aquí xa non lembro se era un encontro, unha xornada ou que, e comentaba alguén do mundo da xudicatura que o problema que tiña é que nos veíamos paisaxes esculturais en todas partes. Entón, isto vai un pouco por aí, é dicir, e tamén como comentou antes Roberto, realmente, e o propio César, temos un nivel de intervención tan grande no territorio, no caso de Galicia e noutros contextos, que ao final, donde empeza e onde acaba o xacemento, e donde empeza e onde acaba outro xacemento, e donde empeza e onde acaba unha paisaxe cultural. Non sei que opinará Roberto, pero ao final o concepto de xacemento arqueolóxico é un concepto operativo, que tamén ten moito que ver con a propia protección do que nos facemos, incluso con o método de como facemos. E normalmente se chama xacemento arqueolóxico aquelo que se intervén con unha metodoloxía arqueolóxica. Pero iso non quere decir que dentro del non haxa outros elementos xeomorfolóxicos, arqueobotánicos, etc., que poden estar dentro disso, non? Pero entendo que o xacemento arqueolóxico é un concepto operativo e que ten moito que ver con a legislación e a protección do que facemos. E vou a... Porque deixei aquí a Beatriz Comendador coa palabra, que mandou uns cuantos... unhas cuantas cuestións polo chat. Bueno, por unha parte, quere dar os parabéns pola xornada e lanzar unha serie de consideracións. Por unha parte, di que a proactividade ten outro punto favorable, que
que podería rematar cunha foto distorsionada da prehistoria recente, máis visible dentro da invisibilidade da zona litoral que no interior de Galicia. De algún modo, estas técnicas están permitindo traer a palestra narrativas da prehistoria prácticamente ausentes en territorios de interior. Por outra banda, quería comentar que, alén da divulgación, que só sería un dos modelos para a difusión destes acementos, ata que punto sería factible comezar a deseñar proxectos de cultura cidadana. Outros lugares, e non só en Europa, tamén levan máis tempo camiñando nesto coa participación proactiva da cidadanía no proceso de investigación, sobre todo na localización destes lugares. Na práctica, en certo modo, xa se está facendo. Traballar proactivamente na socialización destes lugares, transmitindo a súa importancia científica e promovendo unha educación patrimonial necesaria ao respecto. E, bueno, discúlpase, porque polo chat só pode escribir unha serie de caracteres, senón... Gracias, Bea. Se alguén quere comentar algo sobre isto... Non. Sí. Beatriz, pasas de aquí a... Hola, son Rosa Martínez e eu penso que en parte todo isto que estivemos a escutar e a falar esta tarde podería ser resolver xa a Consellería a xuda de outros organismos como as universidades e o que se considerará convite elaborar un plan de arqueoloxía a nivel galego con prioridades, con objetivos, con prazos, con medios económicos, con medios científicos, con laboratorios propios, que é o que se necesita, parece ser, non? Con laboratorios que se pidan aquí dar solución aos problemas de datacións ou a todas as outras necesidades que hai, en vez de ter que estar mandando continuamente mostras fora, que non é lógico. Entón, o que hai que facer é dotar de medios económicos e medios humanos en un plan para poder traballar a base de interdisciplinariedade e multidisciplinariedade para lograr as relacións. Si non, estamos tirando os cartos. Traballar para nada. E o único que se consigue é estar cada vez máis afundido, non? Porque o que se traballa non pode ir para diante. Entón, cando falabades de que era difícil, por exemplo, localizar xacementos, cousas así, pois hai o que se chama a colaboración cidadana, que se está facendo por aí adiante, que se pode dar unhas pautas, unhas clases de como localizar mirando nos mapas, que agora máis están á vista de todo o mundo nas redes, moitos deles da Xunta, e que se pode utilizar. Entón, hai que esforzarse un pouco máis por lograr solucionar os problemas e non só quedarse en citar os problemas que hai e xa estamos. Entón, dixemos, entón vai marcarse e a seguir igual. Pois non, ponerse unha vez os medios para que a cousa adiante. E marcarse. Vamos a ver, os políticos que son os que deciden en que se van a investir as cousas porque son os responsables dese tipo de cuestións, invirten no que a sociedade demanda. A mellor non demanda fondos para arqueoloxía. A mellor é unha cousa que... Porque se a sociedade demandase moitos cartos para a arqueoloxía, para a investigación e para facer todos os tipos de cuestións, seguramente os políticos iban a dar todos os cartos e máis. O problema é a concienciación da sociedade. Nos, os que estamos aquí presentes, estamos todos convencidos e todos de acordo contigo. Pero o que pasa é que o que hai que convencer é a sociedade en xeral e que a sociedade en xeral apoie eso para conseguir eso. Non, porque é o mismo poder, concienciar a sociedade primeiro. Eles poden concienciar a sociedade dando esos medios e esos
casa. Ojalá, ojalá. Bueno, só por romper unha lanza, neste momento en Galicia, Galicia é, en certos aspectos, é unha das frontes importantes nas cuestións relativas ás analíticas, por exemplo, as datacións. A Universidade de Coruña ten hoxe un centro, un laboratorio de xeocronoloxía que é un dos máis importantes a nivel europeo. Entón, e hai outros centros aquí na Universidade de Santiago que se fan outro tipo de analíticas. Que nos falta? Porque necesitamos cartos, claro. O que iba a decir é que o que probablemente faga falta é un plan xeral, non solamente arqueolóxico, sino patrimonial, pero eso implica, desde logo, vontade política. Eu aí concordo, pero sí que creo que hai interés de cidadán. Sí, pero... Por lo menos en algúns aspectos. Outra cosa en que decidamos meter o financiamento. Pero sí que é necesario un plan. O sea, cando desenvolvemos o Foro Patrimonio e Sociedade aquí no Consello da Cultura Galega, unha das conclusións era a necesidade de elaborar un plan autonómico de patrimonio para Galicia que decida onde investimos os cartos, cales son as liñas as que temos que traballar, non solamente a nivel de investigación, a nivel de investigación, de educación patrimonial, de xestión de recursos, etcétera, etcétera. Pero chegará. Todos estamos de acordo. Chegará. Chegará seguro. Eu quería dar a palabra a Gonzalo, profesor Gastón Superior de Conservación de Restauración. Quero rematar algunhas ideas así soltas. A primeira é que para a nosa organización, a única lástima é que non este programa se escándalo para entender. A segunda é unha pregunta, como é posible que o público que visita Campo Gameiro, o Parque Arqueolóxico, saia do parque sen saber que debaixo do museo había un xacemento deste tipo. Como é posible? Hai unha reconstrucción, a xente non sabe a realidade, con os tipos de empresa, pero a realidade tamén. Outra cosa é un saludo para que tes os estes cuidando, o futuro fará, que é a Dresteira, que é unha lástima, que con este foro que hai aquí, que non tenhamos tempo para debater o tema dos estornamentos, e o terceiro é unha reflexión que creo que temos que ser super contundentes para defender o concepto do patrimonio e da fonoxica, non sei se dicirlo así, non? Nestes últimos 20 ou 30 anos houve un avance extraordinario na investigación sobre a paisaxe, a punto en que podemos predicir a que non chegue a edad do bronce, non? E podemos dicirlo, porque máis ou menos temos as claves paisaxísticas. Pero desde logo na conservación fracasamos como sociedade. Temos clarísimo que os encoros, a reforestación, o eucalipto, os eólicos, xa, estamos documentando unha destrución sistemática. Bueno, nesto eu creo que sí que hai que ser realmente ser. Bueno, creo que nos fal que necesitamos outro visibilizar o invisible dous. Porque o sea que Pili recolle unha parte das xornadas do mes de xullo. Eu lamento non poder continuar o debate, Álvaro, pero tiñamos que empezar hasta ahora porque parte dos que interviron non podían antes, entón, por eso comezamos ás 5 e non como é habitual que ás 4. E o problema que temos no Consello é que nos pechan as portas e ás 8 temos que deixalo. Pero sí emplazarvos, bueno, ademais do resto do programa de encontros deste ano, no mes de xullo, como decía ao principio, Pilar Prieto está organizando unhas xornadas aquí no Consello da Cultura Galega, en colaboración entre o Consello e a Universidade de Santiago, precisamente sobre outro tipo de xacementos con maior visibilidade que estos, pero que eu creo que axudarán a complementar esta visión da prehistoria. E eu, desde logo, desde aquí, necesitamos un gran proxecto en Galicia
no sé si desde administración, pero necesitamos un gran proxecto que precisamente valorice todo o coñecemento que vimos acumulando estes anos en torno á prehistoria recente. Pero non solamente o coñecemento a nivel interpretativo deste tipo de xacementos, sino tamén a nivel metodolóxico. Creo que, bueno, os vimos apenas unhas pinceladas aquí, pero temos ferramentas para facer as cousas de forma distinta, como facíamos nos anos 90 con as ferramentas que tiñamos ou no principio dos 2000, e non aproveitalo sería un erro pola nosa parte. Moitas grazas a todas e a todos.